Nos pedimos ser recibidos polos tres grupos que teñen no Parlamento, que teñen representación en Madrid, que teñen voz en Madrid. Por o de agora fomos recibidos por Olalla do BNG e hoxe mesmo por o Partido Socialista. No día de hoxe fomos recibidos polo representante do Partido Socialista Obrero Español, con José Manuel Gallego Lomba, que además é responsable de enerxía no grupo parlamentario do Partido Socialista. Polo tanto, non só nos recibeu un político, co cual é moi importante que nos recibeu un técnico, unha persona que sabe do que estamos a falar, non? Entonces, moi receptivo, entregámoslle un pliego coas propostas moi razonadas. No pliego van razonadas as propostas que nós estamos defendendo por todos as charlas que estamos dando por os distintos puntos de Galiza. Estamos a esperas de ser recibidos polo Partido Popular, que ainda non recibimos contestación algunha. Vin unha persona moi interesada no que lle estábamos contando, vinlle interés, vin que lle pareceron, además dixo que lle parecían unhas propostas asumibles, unhas propostas moi ben razonadas, que moi defendibles. Jorquera fixo unha proposición non de lei no Parlamento Español, onde nos amosamos a ela o que nos pedíamos na plataforma, que era o non incremento do 35%. En ningún momento ter que pagar os custos que tuveramos que fer as modificacións nas nosas casas. Tamén lle pedíamos que nos fixeran unha diferencia da tarifa do verán ao inverno. O que nos lle propuxemos non lle pareceu nada fora de lugar, nos dice que lle parece unha cousa bastante lóxica. E, pois eso xa foi debatida no Parlamento, unha proposición no Parlamento Español, unha proposición de lei. Nos queremos aportar a esa lei, aportar certos temas que a poden mellorar, que é do que se trata. E mellorando esa lei non saldrá prexudicado, o sea, conseguirase o fin polo que se fixo esa lei, que é levar o consumo ás horas valle, que o consumidor procure consumir o menos posible en horas punta, que vai ás horas valle, e coas nosas propostas axuda a ese fin da lei, mellora a lei e non prexudica o peto dos contribuintes, nin siquera que non é o noso fin, pero tampouco non prexudicaría as compañías eléctricas. O que están facendo as eléctricas, que están facendo cousas totalmente ilegais, siguen presionando a xente, siguen facendo que non poden fer, que é quitar os contactores, deixar a xente sin tarifa nocturna, por moito que les digan que non o fan, si o fan. Faer un chamamento a xente que non teña medo, que o único que lle poden fer é limitar a potencia, pero non suprimirlle a tarifa. E a xente que antes do 1 de xullo non aumenta a súa potencia, porque non ten por que pagala hasta que entre en vigor ese Real Decreto. Dende a plataforma xa avisaremos a xente mediante notas de prensa, televisión, chamadas de teléfono, como sexa, para que a xente antes dese día contrate a súa potencia.